rápido, que estamos atención, ahí. antes de que Luis de Matos e Caixinela de Padilla fale con que Iván. temos as parellas Ímonos aquí caralo. agardando xa. Con permiso do cocho, vou para lá. Aquí estou. Bote unha carreiriña. E antes de... Estáse preparando Evia, o gaiteiro asturiano. Sí. Precioso que vai facer agora. Bueno, imos aló entón. A saber o resultado do A baile ver, baile. Temos vamos, as veña. parellas aquí. Estupendo. O sea, encargada de falar de como fixeron e Monse, contanos, adiante. Pois comenzo cos falcatrueiros, decir que Óscar e Andrea pois aumentaron a dificultade da escolla dos seus puntos, ocuparon moitísimo mellor o espacio, bailaron como parella, que foi todo o que se lle pediu a semana anterior, pero houbo moitos peros. Entraron un poquinho fora de ritmo, sobre todo Óscar. Un momento que non se puxeron de acordo aí en que picado estaban facendo. Os brazos de Óscar, que se lle pediu que os controlara, controlounos moi ben, hasta que na muñeira se lle baixou un pouquiño un brazo, outro quedoulle arriba e rematou na rascándose a cabeza. Pero bueno, polo demais, moito mellor que a semana pasada. Bueno, pois forte aplauso para Falcatrueiros de Pazos. Iso nada, non te preocupes. Imos contra a parella. A valoración do xurado, a ver que pasa. Pois un par de cuncas, son unha parella que bailan con moito xeito. O que pasa é que hoxe quizáis a escolla dos puntos lle quedou como un pouquiño alta sobre o seu nivel técnico, ou eso foi a impresión que nos deu, ou quizáis non tivechedes a noite, xa que houbo aí encadenando pequenos fallos un tras outro que se querían resolver pero que non se chegaban a resolver de todo. Pero bueno, valoramos moi positivamente que en ningún momento pois botachedes a toalla e seguichedes aí, e que bueno, que sodes unha parella que baila moi ben como parella, e que cando un baixaba o outro tiraba, pero bueno, resolvíchedes, pero bueno, esta noite non foi a vosa noite. Bueno, hai días mellores, días peores. Como todos. Que se vai facer? E digo agora, o agarrado terán algo que decir, Monse Monse? seguro, Monse seguro. Adiante. A ver, hoxe o agarrado que bailou un par de cuncas a min emocionoume, porque digamos que Carmen, que acaba de ter un traspiés medio e quizáis se botaba un poquinho a culpa de como lle saleu, casi chora no ombro de Alberto, e Alberto acariñándoa, dicindo tranquila, e ao mesmo tempo bailando. Son parella. Entón, hoxe foi un agarrado especialmente emocionante. Bravo, campeona, moi ben bailado. Disfrutamos. Xurado outra cousa, Non pasa nada, Xurado, Carmen. que digo, ten que nada. decir. Pero o público, os aplausos, aí saen do corazón, moi ben bailado todo. Bueno, hai que dar puntos. Pois, entre todos pensamos que teñen que volver as dúas parellas para demostrar que malcho fixeron pasar, Estaba difícil. Bueno, que malcho fixeron pasar ou non, porque igual esa semana que ven levas outra bronca. Tens que traer unhas botas, Carmen. Tens que traer unhas botas que agarren ben o pé. Bueno, tabo a clasificatoria antes de que Evia comence a tocar esa gaita maravillosa. Peña, Imos alá. Con 5 puntos temos os Maragatos de Candeán, 5 puntos Rebuldeiros da Coruña, 5 puntos Xoldras de Teis, 5 puntos Aderezos de Santiago, 2 puntos Saxas de Saxamonde, 2 puntos Pastoriciños de Baralla, 3 puntos Par de Cuncas de Matamá, 2 puntos Falcatrueiros de Pazos, un punto e mailo outro de Beade e 1 punto Pedras do Muiño de Pontareas. ¡Felicidades! Vai dedicado para ti, por esas vaguas. Para Carmen. No, que sínteno de verdad. Oye, reciben unha reprimenda do xurado, pois bueno, pois para ela moi en especial. Evia, presten atención, cousa bonita que ven agora.